Canto falta para perfeccionar a... Moi boa pregunta, Inés. Pois xa está perfeccionada, xa está aprobada e xa temos 2 aprobadas, así que falta nada. Ora hai que faltan moi pouquiños semanas para que as outras que están en camiño pois consigan as aprobacións tamén. É difícil facer unha vacina? Creo que me preguntou Joel isto, pois vos explicar como se fai unha vacina. Pois temos o virus aquí, apartámoslo, aislamos o virus, digamos, matamos o virus de alguna maneira, non? Atenuamos o virus, inactivámoslo, xa non funciona, e depois partímoslo en pezas. E estas pezas de aquí pois, son as que usamos para un tipo de containers, chámanse cápsulas, encapsulamos estas pezas e todo isto metémoslo nun bote. Este bote metémoslle auga, un pouco de sucre, sales, algo que seña que preserve o contido destes vectores e que seña estable, non? Pero non é nada... É como se beberamos, digamos, unha bebida destas, un Gatorade como que teño aquí. Pois máis ou menos o que ten a vacinación é o que ten esta botella. Pois ni nada que vai a facer mal, non? Pois así é como se fan as vacinas. Paula ten a seguinte pregunta. Que pasos hai que seguir para dar unha vacina? Pois ben, cando no laboratorio se monta todas as partes, o que temos que facer é estudios de función. E tamén son estudios con animais. Temos que ter animais e darlles a vacina. A vacina non mate os animais ou non seña tóxica, porque senón non se podería aplicar á xente. Pois eses son os pasos para facela. E Inés ten a seguinte pregunta. Por cantas fases pasan as vacinas? Ante pregunta, pasan por fases clínicas, se chaman. Isto significa que vai de xente, primeiro con pouca xente, con 10, menos de 100. Fase 2 vai probana con 100 e máis xente. E a fase 3, na que están casi moitas vacinas agora, pois xa son miles e miles de persoas que están despois, pois prodúcese a gran escala para que se distribuya por todo o mundo. É 100% funcionable a vacina do coronavirus? Pois a Sael di que se é 100% funcionable, pois 100% non, é o 90% as que saíron agora. Pero fixadevos, estas son unha das listas de vacinas máis importantes, as que van sair antes, e fixadevos aquí, para que foran aprobadas, tiñen que ser eficaces o 60%. Pero os resultados destas dúas son eficaces o 95%, o 94%, así que son moitísimo máis eficaces do que pensábamos. Esta é a primeira que se aprobou a semana pasada e chamase a vacina de Pfizer. Cree que a vacina será efectiva? Pregunta isto, como vedes, esta é unha gráfica onde hai, esta son a xente que probou esa vacina, esta é a xente que probou o placebo, é dicir, algo que tiña o líquido da vacina, pero sin virais da vacina, non? Entonces, como vedes, é moi efectiva. Ben, desta de Pfizer, por exemplo, só 8 persoas de 160, bueno, whatever, que se infectaron. Entonces, eso significa que é bastante efectiva. Só 8 que se infectaron da COVID, pois tiñan a vacina, e as outras non. Iria ten outra pregunta tamén relacionada con esta. Esta doutora que nos presentou o traballo desta vacina a nos no noso grupo de investigación en xuño, pois foi a que aquí está explicándolle estes dous señores que son como xefes da investigación en Estados Unidos, podemos dicir. Este é o Dr. Collins, que é o director do Institutos Nacionais de Saúde, este é o Dr. Fauci, que é tan famoso, que é o director do Institutos de Enfermedades Infecciosas dos Estados Unidos. Está no NIH, que este sitio, aquí estiven traballando 3 anos, isto está en Maryland. Pois ela foi a que estaba explicando como estaban os resultados nos ratos da vacina que foi aprobada onte. Así que mirade, isto foi en marzo. E mirade que rápido, en estes meses, que rápido se fixeron estes experimentos, non? Aquí hai unha pregunta moi boa que tedes que escoitar. Por que as vacinas son máis fáciles de facer en Estados Unidos que en España? Pois precisamente por eso, porque a investigación máis faise aquí.
Por qué? Porque hai máis diñeiro para investigar. E por iso, o mellor é porque estou aquí. Paula ten outra pregunta. Se pode coller unha enfermedade da que xa estás vacunada? Son preguntas moi intelixentes, a verdad, non sei se sois moi listos todos. Pois claro, sí, moi boa pregunta. Por qué? Porque as vacinas non son 100% efectivas, son un 95%. Por lo tanto, hai unha probabilidade que sí que te podes infectar en que estés vacinado. E Valentina? Cales son os efectos secundarios da vacina? Nada, polo momento nada. Doi un pouco pinchazo, o mellor tes un pouco de febre ou tes así escalofríos, pero en regla xeral ningún. Esta pregunta que non sei quen a fixo, tedesme que dicir quen foi, porque tamén é moi boa pregunta, escoitade. Fiables, refírome a se deu tempo a estudar os efectos secundarios que podan causar, sobre todo se o paciente ten outras patoloxías. Esta pandemia de COVID-19 pillounos a toda a sociedade por sorpresa. Aún estáse tomando conciencia do que estamos vivindo. Crees que con esta experiencia afrontaríamos mellor futuras pandemias? Boísimo. Unha pregunta clara de Bóveda. Que? Como? E a pregunta dixeche que che dixéramos de quen era, se non me equivoco, creo que Lara, de sexto, primaria de Bóveda. Sí, bueno, moi boa pregunta, Lara. Tú queres vir para o meu laboratorio en 4 ou 5 niños? Pois sí, moi boa pregunta. A resposta é, pois nada, pois existiu esta pandemia porque non se fixo moito caso a investigación, porque imaginadevos, se xa tiveramos unha vacuna máis ou menos lista, en lugar de tardar estes meses, que ainda así foi moi rápido, pero se xa tiveramos investigación feita, pois xa non ia existir a pandemia. E ao mellor había uns contagios, pero non ia chegar a esta escala que chegou. E non só cas vacinas, pero tamén con outros tratamentos, non? Se estiveramos tratamentos eficaces, se os científicos estiveramos todos xa investigado e listo, pois íbamos poder salvar moitísima máis xente. Pero como non se lle fixo caso a ese tipo de investigación das vacinas e pensouse que isto nunca ocorrería, pois estamos como estamos. E morreu moita xente desto. E a primeira pregunta que me faz sobre as secuelas é totalmente verdad, porque claro, sabemos as secuelas da vacina, pero levamos só uns poucos meses que a xente está nos ensaios clínicos. E o que pasa é que, históricamente, as vacinas, este tipo de vacinas, se o corpo reacciona mal, se o sistema inmune do corpo reacciona agresivamente, pois o que pasa estes efectos secundarios vemos aos 2 meses. E esa é a razón principal que non se puderon aprobar as vacinas dende a última dose que se administrou fai 2 meses a todo agora, porque os científicos teñamos que ver se realmente alguén das miles e miles de persoas vacinadas presentaba secuelas ou síntomas graves. E como non foi así, pois seguiuse para adiante. Bueno, seguirase analizando todos os casos. E no caso de ocorrer algo, pois, bueno, xa se tomarán medidas, pero hai que confiar que non ten 96% de protección, non pasa nada. Moi boa pregunta, gustoume moito. Hugo? Canto dano fai o coronavirus? Ese sí que fai secuelas e dano, é moitas, é horrible, ten secuelas, bueno, é mortal, como sabedes, para grupos vulnerables, e sí que o coronavirus sí que é o problema, non as vacinas. E o problema que hai tamén agora é os efectos a largo prazo, non? A COVID persistente se chama. E as pegadas da COVID, esta entrevista publicaron nos diario fai uns días, onde falamos dos efectos neurolóxicos, e eu comentaba que hai un alto risco de que a xente que pasou a COVID moi mal, pois pode desenrolar a enfermedade de Alzheimer, porque outras enfermedades virais produciron isto tamén. Por lo tanto, efectos a largo prazo pois vai haber, inevitablemente, porque non houve bons tratamentos. E non só neurolóxicas, pois ben, pode a xente que se enfermou e que se recuperou, pois pode ter fatiga, dores de cabeza, todos estes problemas, pero, vamos, durante meses, ata 8 meses despois de recuperarse. É un problema serio e o que estamos facendo aquí os científicos é investigar cada un destes síntomas e intentar buscar tratamentos para a COVID a largo prazo.
Isto dá moito que falar e sempre a xente está moi preocupada disto porque, claro, infectouse moitísima xente. Sempre me preguntan sobre isto. A ver, ten a mellor tamén das preguntas nesta fase final da presentación, escoitade. O coronavirus vai acabar pronto? Esta sí que é boa. Pois, a ver, eso depende, como xa vos decía antes, todos estamos moi cansados deste virus xa, e que acabe todo xa, e sobre todo os sanitarios que teñen estrés e teñen cansancio emocional, a mellor os vosos profes tamén, isto xa lle chegou, pero ben, non podemos esperar que se contaxie todo o mundo e que acabe, por lo tanto, hai que vacunarse e a vacuna vai acelerar que todo isto remate, non? Canta máis xente se vacune, pois máis cerca vamos a estar da inmunidade colectiva, porque sin vacuna vai morrer moita xente, por lo tanto, fai falta que a xente se vacune. Esta foto tamén é relacionada como cando ocorreu a última pandemia, pois foi fai 100 anos, e foi a da gripe do ano 18. E como vedes daquela xa sabían que había que levar máscaras, esta rapaza non leva aquí moi ben, porque leva o foto de fora, pero ben vedes que estaban aquí moi concienciados, aquí pon wear a mask or go to the jail, é dicir, posa máscara ou metémoste na cárcel. Xa eran así de radicais de fai 100 anos, sabían que era moi importante ter as máscaras. Cando crees que desapareza o COVID-19? E Coldo pregunta iso porque, claro, xa como estamos cansados de tanta pandemia, pois como comentei antes, hai que o 70% da xente ten que estar inmune, e isto significa que hai que vacinar o 50% ou o 60% da xente, porque supónse que o 15% máis ou menos xa contaxiouse da COVID e ten inmunidade. Por lo tanto, depende moito da vacinación, de canta xente queira ter a vacina ou non. Iso vai se acabar antes a pandemia ou esperar meses, ou mellor un ano máis ou 2 anos máis. Como crees que vai evolucionar o COVID-19? Pois eu creo que vamos a acabar con el, E vai ser moi poucos síntomas, porque vai haber moi bons tratamentos e vai desaparecer pouco a pouco. Pero, mentras tanto, a semana seguinte a Nadal, algúns científicos fixemos esta guía, que está en varios idiomas, a mí non me chegou de galego, pero tedes esta aquí, de poderla baixar desta páxina, que vos dá recomendacións, porque, claro, o virus ainda anda polo aire, non hai vacunas, porque ainda non chegaron a España, aquí Estados Unidos tamén, pero non a todo o mundo. É dicir, seguimos en peligro, non nos podemos despistar, non hai medicamentos tampouco, e sabemos que o coronavirus transmítese polo aire, polo tanto, cando estamos na casa con xente de fora e ven xente de fora a vosa casa, pois xa hai que avisar aos vosos pais, ou abrides a ventá ou botades os invitados fora da casa, porque poden traer o virus para a casa, non? Entón, tedes que avisar que o virus ainda está por aquí. Pero sei que Papá Noel e os Reis Magos son inmunes, así que poden ter todos os regalos do mundo que queiran, que eses non contaxen. Menos mal. E ben, nada máis, acabei. Só quería dar as grazas aos científicos e as científicas que me pasaron toda esta información. Están aquí algunhas das caras de moitos dos que son. Hai algún galego tamén por aí, exemplo este de aquí, David Posada, de Vigo, que traballou con nós no grupo de Corby, tamén está aquí Carlos, de Vigo, e bon máis. Os outros tamén son algúns españois, pero, bueno, somos moitísima xente que estivemos traballando en temas de COVID. E Aldara ten, creo que a última pregunta. Que relación crees que hai entre a literatura e a ciencia? Pois creo que hai moita relación, porque a ciencia tense que comunicar, e para iso tela que escribir, e para escribir tens que saber un pouco de literatura para comunicar, senón non hai que na lea e non se pode comunicar. Por tanto, grazas á ciencia, á literatura e a todo. E moitas gracias, xa acabou.